No ano 1985, o escritor Francisco Umbral formou parte do xurado de Televisión Española para o Festival de Eurovisión. Cando a presentadora lle preguntou que opinaba do festival, el dixo o seguinte: Hemos visto los vídeos de las canciones y todos parecen hechos, aunque sean de países tan diversos, parecen hechos por el mismo realizador. Y además todos tienen un cierto tono de anuncio de seguros, no sé por qué, y de familia feliz después de haber suscrito una póliza. Creo que la Europa en la que vamos a entrar o en la que hemos entrado no puede ser una Europa tan monótona, tan igual y tan triste, que canta así y se divierte así de una manera tan elemental, tan poco creadora e imaginativa. Pienso que esto se debe, como digo, al manierismo Eurovisión que se ha creado ya y que lleva a construir una canción para el Festival de Eurovisión y que no se expresan las peculiaridades de cada país dentro de la música moderna. En resumen y para terminar, para decirlo con una sola palabra, a mí me parece un festival democristiano. Esta es la opinión de Francisco Umbral, escritor. Un dos países que máis contribuiu á creación dese estilo Eurovisión do que fala Umbral foi Suecia, máxima exportadora, que non verce, do Schlager, un estilo de música que actualmente poderíamos identificar co pop máis radiofórmula, por dicilo de algunha maneira. Letras sinxelas, melodías pegaxosas, que levaron en numerosas ocasións aos escandinavos en xeral e a Suecia en particular ao podio de Eurovisión. O Melodi Festivalen, a preselección sueca para Eurovisión dende 1959, é un dos eventos culturais capitais no país, a preselección fetiche do Eurofanato e unha boa mostra do Schlager patrio. En realidade, Suecia é algo así como o paradigma do perfecto. Producións de calidade, melodías de éxito, escenografías absolutamente milimetradas, todo nun aura totalmente branca e familiar. Packs redondos, listos para exportar e que normalmente acumulan points a mansalva. Tras a segunda vitoria de Lorín, case 10 anos despois da primeira, coincidindo co 50 aniversario da vitoria de ABBA, Malmo organizou un festival que sinceramente ninguén quere lembrar. Todo parecía indicar que Suecia non buscaba un novo triunfo ata que xurdiu unha candidatura estrela, a de Måns Zelmerlöw, gañador de Eurovisión 2015 co éxito internacional Heroes, e que buscaba non só mesmo que xa lograra Lorín, senón tamén darlle a Suecia a súa oitava vitoria e convertela no país máis exitoso da historia do festival. O seu tema, Revolution, falaba de xente unida que buscaba cambiar o mundo, cun estribillo pegadizo con base electrónica e unha solvente interpretación por parte de un artista enormemente carismático cunha posta en escena de impacto. Un verdadeiro Aller Winner, vamos. Pero, e isto é un spoiler, Mons non gañou, porque ese día de marzo no Strawberry Arena, o estadio de fútbol máis grande de Escandinavia, no que se celebraba a final do Melodi Festivalen con aproximadamente un 40% da poboación do país pegado ao televisor, os suecos decidiron quitarlle un pouquiño a razón a Paco Umbral e ser un pouquiño menos democristiáns. Foi curioso ver como un grupo de finlandeses asaltaban o sistema, por dicilo de algún xeito. Un par de anos atrás, xa o fixera Carillá, gañándolle o televoto á todopoderosa Lorín. E agora os Sky, un trío musical cómico de Ostrobotnia, unha das dúas rexións finlandesas de fala sueca xunto coa illa de Åland, deixaban con cara de parvo a Måns Zelmerlöw e a medio Melodi Festivalen, conseguindo representar a Suecia cun tema epadank que fala da cultura da sauna principalmente en dialecto bora, sendo a primeira vez que Suecia vai a Eurovisión no seu propio idioma dende 1998. Barabadapastu significa algo así como imos á sauna. O reloxo marca a hora, chegou o momento. Pronto todas as penas desaparecen. A mellor cura para o corpo e a alma son 4 paredes de madeira. O tema é un auténtico fenómeno en Suecia e parte do estranxeiro, converténdose na segunda canción sueca con máis streams nun día, só por detrás do SOS de Avicii e chegando a ser número 1 viral do mundo en Spotify. Credes que os Sky son o inicio dunha nova era do festival ou só un mero paréntese? Suecia cambiando o todo para que todo siga igual? Discutámolo na sauna. Bara Bada Pastu, de Anders Breto, Axel Öhman,
Jacob Norgard, Kevin Holstrom, Christopher Strandberg e Robert Skorowski. Cantan os Kai, Suecia.